que, afortunadamente, só hai que lamentar danos materiais, Francisco, que non foron poucos, por isto que nos contas, así que unha aperta para todos os damnificados. Agardamos de verdade que se solucione, sobre todo, por a tranquilidade dos veciños e que non se volva repetir. Non empezachelo ano moi ben, Francisco, pero seguro que a cousa vai a mellor, vale? Xa só pode ir. Bueno, lo que pudo ser, Claro que sí, pudo así estar hai que velo. contento. Así hai que velo. Pois moitas grazas por atendernos, Francisco, boa tarde. A vosotros, Vaya buenas tardes. susto, vaya susto tamén para os veciños e agora o que falamos, non pensar no que puido ser. Bueno, volvemos en directo a esta hora da tarde, se vos parece, ata Outeiro de Rei con Natalia, con esa muller que leva 8 meses vivindo nun barracón porque a casa que ela mercou está ocupada. Alba Lea non ten nin auga nin calefacción durante todo este tempo para que nos fagamos unha idea da situación tan precaria, non, na que está vivindo. Parece increíble que Natalia leve 8 meses facendo vida neste barracón que ela mesma tivo que comprar cos seus aforros por non poder acceder a esa casa que comprou e que está ocupada, que lle vendeu un fondo buitre. Fixadevos, a cama está aquí situada, aquí é onde dorme. Este é o corredor principal que dá á habitación, aquí está o baño que veremos máis tarde e esta pois é a sala principal. Ca súa lavadora, Natalia, non sei sequera onde gardas os alimentos, como eres capaz de vivir aquí? Bueno, pois a verdade é que temos que adaptar a este sitio reducido e entonces, bueno, gracias a un veciño, a un bon veciño que ainda me presta un cable, como se pode ver, unha mangueira de luz para que polo menos poida ter unha estufa eléctrica e poida ter unha nevera para guardar os alimentos. E, bueno, tamén a verdade é que teño bastante axuda aquí dos veciños, aquí tanto do Outeiro de Rei como da Lida calle San José, onde teño a casa situada nas Gándaras. E, bueno, pois hai que adaptar un pouco a isto, pero, bueno, o frío é o que máis me costa. É o que peor levas, non? Dicíamos que xa tiveches que pasar o Nadal aquí, co que choveu, co que xiou, sen calefacción. Incluso caeu unha capiña de neve, que sin calefacción, despois isto, claro, se tes algo de calor, ao ser chapa, o cambio de temperatura, as chapas sudan, esa humedade, esa condensación e todo, pois ao final levase bastante mal. E pensar en que esa persona se está aproveitando do meu, co meu invertido ali, e eu non poder acceder ao meu, dá moita rabia. Agora estamos mirando, pois fixadevos, esa é a súa habitación, é onde ela dorme, ten aí xusto tamén pois a roupa a secar, ten os seus enseres principais, e todo isto, Natalia, porque ti compraches unha vivenda a un fondo buitre que está ocupada. Sí, está ocupada e a chica, bueno, pues non acceden a nada e, bueno, en principio tamén teño problemas con empadronamiento porque nin me deixan empadronar nin nada. E, bueno, pois é que ao final é un acúmulo de rabias, de nervios, de... E, bueno, hai que ir adaptándose ao problema, pois, a través de pastillas hasta incluso para dormir e todo, porque, bueno, isto é desesperante. E te preguntar, como estás, como o levas, porque entendo que será moi frustrante. Bueno, anímicamente levo mal, porque isto dache rabia, dá prepotencia, ao final os abogados tampouco non che dan dito nada, incluso estou pagando abogados, é como que non pagas nada, porque ao final non che dan ninguna conclusión, e sigamos esperando e a ver cando toca a campana. Claro, mas ainda hai que ter en conta que Natalia gastou os seus aforros nesa casa que non pode acceder, logo ainda tivo que invertir neste barracón para poder sobrevivir, todo isto, tendo unha discapacidade, é unha paga moi pequeniña. É unha paga moi pequeniña e unha invalidez, e aparte de ter unha invalidez, eu todos os días da miña vida teño dolores, eu ando a través de pastillas, incluso pastillas para poder dormir, son unha persona das que a 7 da mañá xa estou de pé, pensando todos os días en que cando será o día que podo acceder ao meu? Fágome esa pregunta todos os días. Con ganas de chorar, non? Ganas de chorar, rabias, choro e chamando os abogados e non dan solución ninguna. Pois moitísimas gracias, Natalia. Fixadevos que aquí ten a súa mesa para comer, ten a súa lavadora, a súa cociña, o fregadeiro, está así, mirade para aquí, con esas garrafas de auga que lle van traendo os veciños porque nin sequera ten acceso a auga, nin luz grazas a un veciño, nin nada. Así que imaginadevos o que é pasar 8 meses así entre eles o nadar e non ter vistas dunha mellora próxima. Pois sí que nos podemos facer unha idea co que nos está descontando, non? 8 meses malvivindo, como ela nos explica, nesta situación e coa impotencia, ademais, pois de ter unha casa pagada na que ela esperaba poder instalarse cómodamente e unha situación que, polo que nos conta, non parece que vai a ter unha pronta solución, non, Manel? Non, é bastante complicado que teña unha solución a curto prazo, porque do que falamos é de que a vivenda que mercou a súa anterior inquilina, que non era a propietaria, senón que pertencía a esta vivenda,